Bueno, bos días. Empezamos, rematado o Consello da Xunta de Galicia. Como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. O primeiro asunto non é un acordo, é un examen de medidas obrigado pola actualidade. Coñecimos nesta fin de semana as medidas adoptadas polo Goberno central frente á crisis en Irán, as medidas de apoio económico. O Consello da Xunta de Galicia coñeceu un informe elaborado de urxencia pola Consellería de Facenda sobre o impacto que estas medidas teñen en Galicia. Somos absolutamente conscientes, dixémolo dende o principio, fomos a primeira comunidade en reunirnos cos principais clústeres industriales e logísticos para analizar o posible impacto e as medidas a tomar. Concluímos todos unha crisis nacional que había que dirixirse, en primeiro lugar, de xeito directo o Goberno central. Pedimos, dende logo a Galicia, que outras moitas comunidades autónomas, ser escoitados respecto ás medidas a adoptar. Nada desto sucedeu, como coñecen. O Consello de Ministros, na súa reunión extraordinaria do venres pasado, adoptou unha serie de medidas que foron nese accidentado Consello de Ministros, que foron publicadas seguidamente no Boletín Oficial de Estado. O que fixemos, como decía, foi a analizar ou coñecer, debatir o informe presentado pola Consellería de Facenda sobre o impacto directísimo que estas medidas teñen nas arcas autonómicas. Porque é certo que se tomaron sin ningún tipo de diálogo, sin escoitar en absoluto as comunidades autónomas, desde logo a Xunta de Galicia non, pero as medidas impactan moi directamente. Hai tres impostos sobre os que pivotan as medidas: a reducción do IBE, a reducción dos impostos especiais sobre os hidrocarburos e o que afecta o imposto sobre a electricidade. Son tributos cedidos ás comunidades autónomas, polo que o impacto das medidas adoptadas impacta na facenda das comunidades autónomas, e a facenda das comunidades autónomas é a que sostén os servizos públicos que prestamos ás comunidades autónomas e, polo tanto, a Xunta de Galicia. No caso do IBE, a recaudación repártese a partes iguais entre as comunidades autónomas e a Administración Xeral do Estado. Nos impostos especiais, o 58% da recaudación vai para as arcas autonómicas. E no caso de impostos sobre electricidade, un tributo totalmente cedido, o 100% da recaudación é unha recaudación que nutre as arcas autonómicas. Polo tanto, isto supón que o impacto en Galicia, o que os impostos dos galegos, o que a falta de disponibilidade que isto vai supoñer cada mes, hai en principio a vixencia do Real Decreto son 3 meses, son 40,2 millóns de euros. É dicir, nos 3 meses de vixencia, a Xunta de Galicia deixará de ingresar nas arcas autonómicas 120,6 millóns de euros. O desglose serían, por mes, 23 millóns pola recaudación do IBE, do Imposto sobre o Valor Engadido, 7,7 millóns polo Imposto Especial sobre Hidrocarburos e 9,5 millóns polo Imposto Especial sobre Electricidade. En total, en 3 meses, 120,6 millóns de euros de menos. Somos perfectamente conscientes de que era necesario adoptar medidas, somos perfectamente conscientes de que as persoas neste momento necesitan que se lles axude unha disminución nos costes, pero tamén creo que todo o mundo é perfectamente consciente de que se un esforzo compartido, primeiro, o lóxico era telo debatido, non coñecelo como se coñeceu o venres, e en todo caso, os galegos teñen que saber que a aportación de Galicia a este esforzo non é un esforzo do Goberno central, é un esforzo das persoas cos seus impostos, pero a baixada de recaudación durante os 3 meses de impacto, e sempre que se mantiveran estas medidas, sería 120,6 millóns de euros cos que se sosteñen os servizos públicos. Por lo tanto, Galicia aporta 120,6 millóns de euros a este esforzo que hai que facer nestes momentos. Pasando a asuntos ordinarios, o primeiro, Consellería de Cultura, ten que ver con un asunto que
Coñecimos, é o Pazo de Meirás, coñecimos a sentencia do Supremo hai poucos días, celebrámolo, fomos coadyuvantes, apoyamos o Goberno Central, que era quen tiña a legitimación activa para intervir en todo momento, e agora, coñecida esa sentencia, hai que avaliar os seguintes pasos a dar. Ao primeiro, xa como anunciaba no anterior Consello da Xunta, hoxe acordamos comunicarlle a Avogacía do Estado a nosa intención de sumarnos o recurso sobre a indemnización en caso de que finalmente a Avogacía do Estado, o Goberno Central, decida presentalo. Por tanto, analizado polos servizos jurídicos, entendemos que procede e se quen tenga a legitimación, a capacidade para poder presentalo e decide facelo, a Xunta de Galicia sumaríase, como viñemos facendo ata agora, en todo o proceso. Outro acordo tomado hoxe sobre o Pazo de Meirás é volver a reiterarlle ao Goberno Central o que xa acordamos no seu momento, que unha vez que quede resolta definitivamente a situación judicial do Pazo, a expensas deste recurso sobre a indemnización, hai que permitir, e se pode ser antes, que creemos que sí, as visitas públicas na totalidade do edificio e instar ao Goberno Central a que realice as obras necesarias para garantir a conservación baixo este novo réximen de acceso público. Unha vez que estes traballos estean rematados, o acordo que tomamos hoxe é manifestarlle outra vez ao Goberno Central a intención da Xunta de facerse cargo da xestión do Pazo de Meirás. Hai que valorar a fórmula máis axeitada, podría ser unha cesión, unha transferencia de titularidade, só quería que falar, pero en todo caso a Xunta de Galicia quere xestionar o Pazo. Polo tanto, había un plan de usos do ano 2020, o que imos facer agora para ir gañando tempo, renovar, adaptalo ás novas circunstancias, se o que houbera que facelo, pero en canto estean rematadas esas obras, e de acordo co plan de usos reformado, a Xunta de Galicia postúlase, manifestou, os acordamos, dirixirnos ao Goberno Central para decirlle que, dende a Consellería de Cultura, xestionaríamos a nova vida deste Pazo, o novo acceso libre á ciudadanía galega, logo desa sentencia que celebramos todos hai uns días. Outro acordo, tamén da Consellería de Cultura, é aprobar unha liña de axudas, continuar, en realidade, porque vínolo facendo nos últimos anos, para apoiar a rodaxe de películas e series en Galicia. Acordamos destinar esta liña de axudas 2,2 millóns de euros. Poderá haber unha axuda máxima por rodarse ata 350.000 euros en función da serie de circunstancias, pero en todo caso hai unhas condicións mínimas para acceder a estas axudas, que sería un gasto mínimo derivado da rodaxe na nosa comunidade autónoma de 1 millón de euros para poder acceder a esas axudas, que digo, irían aumentando en función do que aumente o gasto que se vai a facer aquí, e unha duración de polo menos 20 días, é dicir, ten que ser un rodaxe regular, non moi esporádico. Con esas dúas condicións iríanse graduando ata esgotar eses 2,2 millóns de euros para que se sigan facendo rodaxes de películas e de series en Galicia. Cambio de acordo con Consellería de Medio Ambiente. Recordarán que hai unhas semanas anunciábamos aquí un investimento ata o ano 2030 de 65 millóns de euros en medidas para previr e reducir o risco de inundación, sempre necesarias, moitísimo máis, despois dos acontecementos que hubo que vivir noutros lugares de España. Contamos con un sistema en funcionamento absolutamente punteiro de alerta témpera, o chamado sistema Merlín, que integra datos meteorolóxicos, datos hídricos e datos hidrolóxicos de comportamento dos ríos, tanto precipitacións como comportamento dos ríos. Temos investido, ademais, 700.000 euros en mellorar aínda máis este sistema Merlín para poder ofrecer datos en tempo real da situación das concas dos ríos e para poder previr, posible con este sistema, a 3 días vista, posibles desbordamentos para poder adoptar as correspondentes alertas e actuacións preventivas. Queremos seguir ampliando este sistema de predición con recollida de datos en máis puntos e isto o que supón é manexar cada vez máis datos, un enorme volumen de datos que é o que permite esta precisión e antelación para saber o que pode pasar. Cos ordenadores tradicionais isto sería moi complicado, levaría moitísimo tempo, exixiría moitísima capacidade e, polo tanto, o que vamos facer, xa estamos facendo, pero ahora con este aumento dos puntos de medición é máis necesario todavía, renovar o convenio entre Augas de Galicia
e o Centro de Supercomputación de Galicia, o CESGA, onde está ese computador cuántico que permite, pois, para que se faga unha idea, obter en poucas horas resultados que con ordenadores tradicionais, por moi potentes que foran, poderían levar entre un mes e 2 meses. En poucas horas é posible que o sistema de computación cuántico nos dea todos estes datos e, polo tanto, renovamos o convenio, son 65.000 euros este ano, aumentámoslo porque hai máis puntos de medición entre Augas de Galicia e o CESGA para traballar na predición dos riscos de inundación na demarcación que é competencia da Xunta de Galicia, demarcación Galicia-Costa. Outro acordo da Consellería de Medio Ambiente, demoslle o visto bo, porque empeza agora xa a temporada de lecer, a temporada estival, a temporada onde máis instalacións hai na zona, na franxa do litoral, que despois da lei e da sentencia constitucional é competencia da Xunta de Galicia, e, polo tanto, este mesmo venres, esta semana, entre 4 días, arranca esa tempada de lecer, onde poden existir este tipo de instalacións, que remataría o 31 de outubro. Vai poder ser unha instalación continua. É a primeira tempada completa que vai estar baixo a xestión da competencia por parte da Xunta de Galicia, por lo tanto, hoxe dimos o visto bo a todas estas instalacións que poden empezar a funcionar dende este venres. En total, son 760 instalacións e servizos os autorizados para o uso e disfrute en todo o litoral galego. Un 42% son os chamados chiringuitos, establecementos para vendas de comida e bebida ou terrazas. Saben que, ademais, este ano hai unha liña de axudas por primeira vez para promover o seu carácter sostible, o seu carácter uniforme e integrado na paisaxe. Despois hai, na segunda parte, casi o 50%, 42% son chiringuitos, o 50% son outro tipo de instalacións para alugueiro de utensilios de playa, hamacas, tabuas de pádel surf, e o resto, algo menos dun 10%, son servizos de tempada ben sellados a determinados eventos, festivais, de música, festas locais que existen durante uns días. Xa sabemos cales van a ser estar establecidos nesta zona do litoral. Son 760 en total as que arrincan con esta a partir do próximo venres. Hai que decir que ahora mesmo hai 60 solicitudes de autorización máis que están pendentes de algún trámite, non chegaron a tempo e, polo tanto, poderán ser autorizadas ou non durante esta tempada. A proposta da Axencia Galega de Turismo, dentro dos preparativos que estamos facendo para o Xacobeo do ano 27, os aumentamos a rede pública de albergues. Actualmente son alrededor de 75 alosamentos, 3.000 prazas. Levamos tempo favorecendo máis iniciativa privada que establecendo albergues públicos, pero ali onde non se produce e creemos que é necesaria, todavía se siguen promocionando ou investindo neste tipo de instalacións. É o que se refire a este acordo. Acordamos por 1,5 millóns de euros a rehabilitación da Casa Reitoral de Dozón para convertela nun novo albergue de peregrinos con 58 prazas, na Ruta da Prata, unha ruta que necesita acabar de completar os seus servicios. É unha zona onde non hai ninguna instalación para pernoctar, polo tanto, dende o punto de vista da potenciación e a continuación e uniformidade desta ruta, tomamos este acordo que vai supoñer, con esta cantidad que decía, 1,5 millón de euros, reformalo, edificio, respetando os elementos orixinais e a intención é que as obras estean rematadas para o máis alto do ano que ven, da tempada do Xacobeo 2027, polo tanto, darlle continuidade e posibilidade de osamento a un tramo grande desta vía antes da chegada da LIN que non o tiña. Cambio de Consellería, proposta da Consellería de Sanidade, hoxe investimos 11,5 millóns de euros na que vai ser a primeira. Saben que estamos implantando o sistema de compra centralizada que permite aforros, neste caso, por exemplo, o aforro vai ser de 300.000 euros por ano, suministros para a sanidade pública que permiten este sistema de compra para todas as áreas sanitarias, permite aforros importantes sin disminuir a súa calidade e a súa seguridade sanitaria. Como decía, son 11,5 millóns de euros para dispositivos destinados ao tratamento da dor crónica e grave, dispositivos que se utilizan cando outros
sistemas xa non funcionan, os pacientes, os doentes xa non responden a outro tipo de terapias de tratamento da dor, entran en xogo estes dispositivos. Son basicamente dous, os chamados bombas intratecales, se implantan na médula espinal, suministran analxéticos de forma xa absolutamente directa, e os neuroestimuladores que se implantan baixo a pel e tamén permiten reducir a dor de tipo máis crónico. O contrato ten unha duración de 2 anos, 11,5 millóns de euros, compra centralizada, aforro de 300.000 euros ao ano. Cambio de acordo, a proposta da Consellería... a proposta, si, isto é outro balance, non un acordo, que presentou o Consello de Costas, que presenta a Consellería de Facenda, preséntase todos os anos respecto á aplicación das medidas que recomenda o Consello de Contas respecto á xestión da Xunta de Galicia. Xa digo que este é un informe que presentamos periódicamente. Este corresponde ao último informe que fixo o Consello de Contas sobre a xestión do 25. Este informe o que acredita é que a Xunta aceptamos o 91% das recomendacións e suxestións que fixo o Consello de Contas. Hai un 9% que, por diferentes razóns, entendemos que non resultarían de aplicación. Pero ese 91%, agora mesmo, o 62% dese 91%, 6 de cada 10 medidas das que aceptamos, xa están implantadas e o resto están en proceso de implantarse. Nos foron trasladadas o pasado mes de xullo, por lo tanto, en apenas 6 meses están casi as 2/3 partes implantadas. Moitas, por resumirles en 3 eixos fundamentais. O primeiro, nos pediu o Consello de Contas ampliar a información que se incorpora na memoria anual da Conta Xeral da Comunidade Autónoma, concretar tanto os gastos como os ingresos que estén vencellados aos proxectos con apoio do FCI, do Fondo de Cooperación Interterritorial, que nos estaba facendo, e crear portais específicos sobre a xestión dos fondos europeos para poder facer un seguimento máis individualizado. Estes serían os 3 eixos fundamentais, e outras moitas, pero xa digo, 91% aceptadas e casi 2/3 partes xa implantadas e o resto en proceso. Paso á área de infraestructuras, varios acordos en infraestructuras e despois en vivenda. En infraestructuras, o primeiro, xa aprobamos licitar as obras para, dentro do Plan de Sendas de Galicia, habilitar unha nova senda que vai paralela á Estrada a Coruña 862, o seu paso polo Concello de Ortigueira. Van ser un pouco máis de 400.000 euros, medio kilómetro, que vai comunicar o núcleo urbano co aparcadoiro que se habilita polo Concello para o Festival do Mundo Celta, que se organiza todos os veráns. É dicir, era necesario, non é unha cuestión de seguridade vial, por lo tanto, a partir de agora non, porque o prazo de execución son 6 meses, a partir deste festival non, do seguinte, todos os asistentes poderán camiñar cara ao centro de vila ir e vir, dende o festival ata Ortigueira, dun xeito moito máis seguro e, por suposto, os veciños de Ortigueira poderán utilizalo todo o ano. Outro acordo en materia de infraestructuras, hoxe autorizamos 1,7 millóns de euros como aportación a un convenio que asinaremos co Concello do Grove para humanizar a principal vía de acceso que ten este Concello. Falamos do tramo da rúa Luis Antonio Maestre. Son casi 900 metros que teñen un tráfico diario moi intenso, moitos camións, todos os que van ao Porto de Meloso, moitos camións que entran e saen do pobo, e, polo tanto, este convenio, que son 2,6 millóns de euros, nos aportamos a Xunta de Galicia 1,7, por tanto, algo máis dun 65% do coste total deste convenio que a Xunta de Galicia firma co Concello do Grove. Outro acordo en materia de infraestructuras, en materia de estradas, saben que un dos nosos principais obxectivos é non só executar novas infraestructuras viarias, senón manter nun axeitado estado de uso as que xa temos os máis de 5.500 kilómetros que compoñen a rede de estradas autonómicas. A semana pasada aprobou o Consello da Xunta varias obras de conservación na provincia da Coruña e hoxe facemos o mesmo na provincia de Lugo. Son 3,6 millóns de euros para mellorar 3 estradas na provincia de Lugo, 3 estradas autonómicas que percorren 10 concellos: O Corgo, Portomarín, Pedrafita, Baralla, Láncara, Paradela, O Páramo, Sarria, Triacastela e Monforte. En total, xa digo, 3 estradas, 63 kilómetros que imos facer obras de mellora, non só a renovación do firme onde sexa necesario, senón tamén renovación de sinalización, de biondas, de todo o que é necesario para manter
as estradas no estado debido e, bueno, os aprobamos este investimento, as obras tamén empezarán este mesmo ano, despois da licitación. Acordo en materia de educación, antes de entrarnos de vivenda, coñecimos os datos dun procedimento que empezou de xeito pioneiro en Galicia no ano 2008 e que se dirixía a facilitarlle aos traballadores que tiñan unha experiencia acreditada e moitas veces coñecementos expertos nunha materia, pero que non teñan titulación, un xeito de poder acreditalo e que, polo tanto, lle servira para as súas contratacións, promocións profesionais, toda esa experiencia adquirida, todo ese saber práctico que tivera un respaldo a través dunha certificación documental. Un documento válido en toda España e hoxe fixemos un balance porque, ademais deso, aprobamos introducir novidades. O balance o que revele que, dende que se implantou, no ano 2008, 26.000 persoas poderon acreditar as súas competencias profesionais gracias a este sistema de certificación de acreditación de competencias profesionais. Este o balance e o que acordamos hoxe foi introducirlle máis novedades para que sexa todavía máis sinxelo. Por exemplo, ata agora non se podían facer acreditacións en conxunto en empresas que tiveran menos de 10 traballadores. Tiñan que facer os traballadores individualmente, agora pode ser pode solicitarlo a empresa e, aínda que teña menos de 10 traballadores, se queren acreditar as súas competencias, pero non teñen titulación, poden facelo de xeito global. E tamén facilitamos a acreditación de experiencia, sin titulación, pero experiencia acreditada, en sectores que últimamente se observou por parte da Consellería que había moitas solicitudes, por lo tanto, imos facilitar ao máximo a acreditación da experiencia nas persoas que non teñen titulación nos ámbitos matemáticos, no ámbito da comunicación e no ámbito digital. Paso a acordos de vivenda. Como sempre, seguimos tomando acordos para cumprir os obxectivos da Xunta de Galicia, tanto en promoción pública como en colaboración público-privada. Volvemos a dos lugares onde a Xunta de Galicia está facendo un maior esforzo, Cidade de Vigo e barrio de Sampaio de Navia. Hoxe acordamos licitar a construción de 50 novas vivendas públicas no barrio de Sampaio de Navia en Vigo. 10,7 millóns de euros para 50 novas vivendas no barrio de Navia en Vigo. Con isto son xa a previsión de promoción pública en Navia son casi 1.600 vivendas. Con o acordo que tomamos hoxe xa están en marcha. Algúnas avanzadas está de construción, outras acordamos hoxe a licitación da construción, 920 das casi 1.600 comprometidas, é algo máis da mitade. Recordo que, aparte destas que facemos directamente, quedan esas 2.000 que se van facer en promoción público-privada no barrio na zona do Cimático, en Vigo tamén, e as 1.400 na zona de Ramón Nieto, das que tamén unha gran parte serán vivendas protegidas. Por lo tanto, serían 3.400 en promoción público-privada, con réximen de protección de precio social, e as 1.600 que a Xunta de Galicia vai construir directamente, das cales estas 50 fan parte. E, seguindo con esa estrategia que decía de promover, por un lado, a construción directa e outra a público-privada con precio social, saben que unha dos eixos desa estrategia é, en colaboración cos concellos, urbanizar zonas a través dos proxectos de interés autonómico para que poidan construirse esas vivendas. Xa o temos feito con varias cidades e hoxe toca o turno a Pontevedra. Hoxe aprobamos o PIA, o proxecto de interés autonómico, para facilitar terreos nos que construir 2.010 vivendas na cidade de Pontevedra, das cales o 81% van ser vivendas protegidas, construídas en réximen de colaboración público-privada. 2.010 vivendas, 81% delas protegidas. Vai ser na zona de San Mauro, en parcelas, o PIA vai nas agrupar de algo máis de 21 hectáreas. Decía que das 2.010, 81%, é dicir, 1.643, van ser protegidas e as outras 367 van ser a prezo libre, 81% protegidas. Ademais, o proxecto PIA que os aprobamos prevé crear un gran parque fluvial nesa zona de San Mauro, numerosas zonas verdes e 3.000 prazas de aparcadoiro. Decía que este PIA con este PIA fan 12 os proxectos de interés autonómicos PIAs que estamos tramitando en toda Galicia para facilitar solo residencial con destino a vivenda social
5 xa están aprobados, con este que aprobamos hoxe. O de Pontevedra xa está aprobado e desenvolvéndose o do Sagrado Corazón en Lugo, o do Ofimático de Vigo, o de Aballuque en Arteixo e o do barrio do 21 en Ourense. Se están aprobados e en desenvolvemento. Cambio de acordo, vamos ao sector primario. Sí, quedan os últimos acordos son do sector primario, un de medio rural relacionado con todo o que ten que ver coa prevención, coa preparación, prevención que xa se está facendo agora con todos os desbroces e tamén preparación do dispositivo de cara á tempada de máis alto risco de incendios forestais. Estamos rematando o mes de marzo e, polo tanto, é o momento de empezar a telo todo xa completamente disposto. O primeiro, como saben, incrementamos un 50% nos orzamentos deste ano 2026 a partida destinada á prevención de incendios forestais. Superamos os 75 millóns de euros. E o que facemos agora é darlle visto bo o que se vai presentar no Consello Forestal que se vai celebrar o próximo venres, que é o Plan de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais de Galicia para a temporada 2026, o coñecido como Pladiga. Todos os anos se aproba, todos os anos se incorpora unha serie de modificacións. Este ano, ahora darei conta sucintas máis importantes, pero o seu Consello lle visto bo antes de someterlo ao Consello Forestal deste venres. Cada ano, como decía, se actualiza, se incorporan novidades, se fan modificacións en función da experiencia de anos anteriores e, últimamente, ademais, con especial incidencia en adaptarse aos novos tipos de incendios que estamos vendo, por desgracia, de enorme intensidade nos últimos veráns. O Pladiga incorpora medidas en 3 eixos fundamentais, o tecnolóxico, de persoal e o de recursos. No tecnolóxico, por exemplo, a novedade é que imos habilitar unha aplicación móvil que será complementaria aos sistemas tradicionais de aviso, 085, 112, e que vai permitir que as persoas a través desta aplicación poidan dar aviso de calquer conato, de calquer lume forestal que perciban. Vai estar disponible no mes de xullo, co inicio da campaña de alto risco, e xa digo, vai dun xeito moi sinxelo permitir ás persoas que den aviso e máis enviando datos de xeolocalización do lugar onde está o incendio do que están dando conta. Imos tamén, seguindo o eido tecnolóxico, ampliar nun 30% a rede de videovigilancia. Imos chegar ás 241 cámaras instaladas enfocando as zonas de maior alto risco de incendios, emitindo imaxes ás 24 horas, e incorporando máis drons de vigilancia, tamén de última xeración, con sistemas de detención cada vez máis sofisticados. Isto no eido tecnolóxico. No eido persoal, o Pladiga deste ano vai estar integrado por 3.000 efectivos. A maioría xa traballa todo o ano. É o primeiro ano que os que traballan non os 12 meses van chegar ao tope pactado de 9 meses, é dicir, foron aumentando un mes cada ano, este ano se estarían en 9 meses, os que non están a tempo completo, e, ademais, incorporamos a maior respecto ao ano pasado 42 novas brigadas na tempada de máis alto risco. Serían 168 persoas a maiores respecto ao ano pasado. E, ademais, hai unha unidade de directores de extinción que é a que coordina os lumes, sobre todo os grandes lumes, que están moi especializados nestes, e decía antes, nos novos tipos de lume que se están dando, os grandes incendios forestais. Esta unidade, ata agora, tiña 6 expertos, máis que duplica os seus efectivos, despois das formacións que se foron facendo nos últimos tempos, e esta unidade de directores de extinción para os grandes lumes pasa de 6 a 15 efectivos, de 6 a 15 expertos. E en recursos, ademais de todos os recursos terrestres e aéreos, aumentan, era un dos compromisos tamén acadados, vai haber 3 avións a maiores de carga en terra e tamén un helicóptero pesado a maiores. Por lo tanto, 4 novos medios aéreos que se engaden os que xa viñan traballando o ano pasado. O último acordo, explicar agora a conselleira do Mar máis polo miúdo, ten que ver coa reacción da Xunta de Galicia. Dixemos durante estas últimas semanas que o primeiro era avaliar como impactaron esta situación de chuvias excepcionais, os sucesivos temporais, a súa implicación nos importantes danos
nas poboacións mariñas, modulalos, velos por zonas, que tipo de especies eran as máis afectadas e empezar a pensar na recuperación dos bancos, que é lenta, que require meses de traballo continuo e require, dende logo, somos conscientes, o apoio da Administración, da Xunta de Galicia. Por tanto, o que fixemos foi autorizar unha inxección de 23 millóns de euros para medidas de recuperación e regeneración dos bancos maristeiros máis afectados polas borrascas destes últimos meses. Dese deslose de 23 millóns, 19,2 van para convenios de colaboración coas confrarías e as entidades xestoras dos distintos plans de marisqueo, 1,5 o repoboamento directo de especies e 2 millóns a seguir reforzando proxectos que dedicados a promocionar a diversidade mariña para limitar riscos. Pero para darlle máis detalles, doi a palabra á conselleira Gómez. Boa tarde a todos. Como anunciaba o presidente, a Xunta de Galicia ven de definir un conxunto amplo e coordinado de medidas orientadas á recuperación dos bancos marisqueiros de Galicia afectados polos episodios excepcionais de precipitacións rexistrados nos primeiros meses deste ano. Como saben, desde en xaneiro e en febreiro, Galicia sufriu unha sucesión de borrascas con choivas superiores aos 1.000 litros por metro cadrado, que afectaron gravemente a mortalidade dos moluscos bivalvos nalgúns dos bancos marisqueiros, debido a un descenso significativo e prolongado, ademais, dos niveles de salinidade. Estas especies necesitan dun rango óptimo de salinidade de entre 30 e 35 gramos por litro. Pois ben, durante esas datas, os temporais, hubo varios días consecutivos nos que este valor se situou por debaixo dos 5 gramos por litro e mesmo algún momento chegou a cero. Gracias á ampla rede de monitorización oceanográfica do Intemar, fomos coñecendo estes valores en tempo real e por iso xa preparamos o operativo para poder saír ás praias en canto o tempo e as mareas o permitiron. Cando cesaron as choivas, o noso plan de actuación ante eventos de baixa salinidade permitiunos avaliar a situación con precisión e as asistencias técnicas das cofradías e das entidades titulares apoiados polos biólogos de zona da Xunta identificaron cales serán os bancos cunha afectación moderada ou severa. Ante unha situación así, a resposta da Xunta foi decidida, rigorosa desde o punto de vista científico e técnico, e co obxectivo, e por suposto, coordinada co sector, iso non hai que esquecelo. E o obxectivo era que esas medidas que tomemos non sexan un simple remedio puntual, senón que poidan servir para a recuperación e regeneración dos barcos marisqueiros. Para facer posible este esforzo colectivo, a Xunta vai a mobilizar neste exercicio 2026 un investimento de 22,7 millóns de euros en medidas a curto, medio e longo plazo e, como mencionaba o presidente, 19,2 millóns destinaránse a ofrecer ás cofradías ou entidades titulares dos plans de xestión a posibilidade de asinar convenios bilaterales de colaboración coa Consellería do Mar. Estes convenios deben incluir, entre outros extremos, un proxecto de rexeneración específico con todas as accións precisas para a recuperación deses bancos, procurando así unha xestión máis áxil que permita a execución dos traballos no momento en que sexan necesarios. Cada proxecto de rexeneración específico será elaborado polas propias cofradías ou entidades, que son as titulares das autorización e, ademais, son que mellor coñece as circunstancias e particularidades de cada un dos bancos marisqueiros no que traballan. Incluirán actuacións diversas, como, por exemplo, pode ser a limpieza ou o acondicionamento do sustrato, a vigilancia dos bancos, as sementeiras ou incluso o control de depredadores. Deste xeito, a asinatura destes convenios por parte das entidades posibilitará que se remuneren os traballos que as persoas mariscadoras deben realizar, ademais de outros gastos nos que incorran as propias cofradías á hora de materializar esas tarefas.
A aplicación do convenio, isto tamén é importante resaltalo, sobre a remuneración destes labores terá carácter retroactivo dende o día no que se suspendeu a actividade extractiva. Os técnicos da Consellería do Mar revisarán e validarán cada un deses plans e, xunto coas cofradías, realizaránse tamén controles efectivos das persoas que participen nesas tarefas encomendadas. Consideramos que esta fórmula escollida, require dun compromiso decidido tamén por parte das cofradías e a mellor maneira para poder axudar a un sector a realizar eses traballos durante o tempo preciso para a rexeneración dos bancos, que poder así tamén seguir garantindo a sostenibilidade do marisqueo. A asinatura deses convenios coas cofradías que queiran acollerse a esta fórmula, que, nos entendemos que serán todas as que teñen os seus bancos afectados, deberá vir precedida da solicitude da suspensión temporal de actividades extractivas nesas zonas con alta mortalidade, mortalidade severa ou moderada, co obxectivo de protexer os exemplares superviventes e así favorecer a recuperación natural dos bancos. Ademais da asinatura deses convenios, tamén se recollen outras medidas, o destinar 1,5 millón á repoboación de especies ou tamén destinar 2 millóns para o reforzo dos proxectos de conservación e restauración da biodiversidade mariña. Xunto a estas actuacións, haberá outras actuacións de carácter normativo e de carácter social, e deste xeito, dende a Consellería do Mar, prevemos a prórroga dos plans de xestión marisqueira ata o ano 2029, e tamén propoñeremos a modificación da normativa estatal para mellorar a protección social das persoas mariscadoras a pé. Así mesmo, xa iniciamos outras accións, como solicitar a exención das cuotas da Seguridade Social para as profesionais afectadas pola suspensión da actividade. Tamén puxemos en marcha a elaboración do Plan de Acción do Marisqueo 2630. Tamén estamos traballando para o desenvolvemento dun xemelgo digital ou o impulso de sistemas de preengorde de semente ou a posta en funcionamento da hatchery do Vicedo. En definitiva, con todas estas medidas, a Xunta de Galicia reafirma así o seu compromiso co sector marisqueiro, ofrecendo unha resposta integral que combina medidas ambientais, económicas e sociais cun obxectivo claro, que é acelerar a recuperación da productividade dos bancos marisqueiros e garantir a sustentabilidade e a estabilidade das persoas mariscadoras. Para iso, insisto, poñemos en riba da mesa un investimento de 22,7 millóns de euros para este 26, que ten nos convenios coas cofradías o seu eixo fundamental e que procura afrontar os retos actuais e futuros de un sector clave para Galicia. Moitas gracias. Non sei se teñen algunha pregunta. Hola. Quedou respecto aos efectivos do Pladiga. Fala de 3.000 persoas e a incorporación de 42 brigadas. Estas 42 brigadas, que son brigadas municipais, son unha ampliación de efectivos da Xunta? No, en principio son efectivos a maiores que metemos, saberemos. De todas maneiras, eso hai que esperar, incluso no Consello Forestal, a ver a disposición dos concellos a incorporar medios propios. Senón, en principio está preparada esa cobertura a maiores. Se despois ten que vir dos concellos, ten que vir na Xunta de Galicia, verémoslo en función da disposición. Pero se non, a Xunta de Galicia os cubriría.
Sí, presidente, eu queria preguntar por dúas cuestións. Por unha banda, si ten previsto a Xunta establecer as súas propias medidas para intentar atallar a crise derivada da guerra, como piden algúns sectores, e por outra banda, a semana pasada coñecimos un barómetro sanitario onde apuntaba que os galegos teñen unha moi mala percepción da súa atención primaria. Non sei se lle preocupa isto e se tamén ten previsto adoptar algunha medida ao respecto. Sí. Vamos a ver, a primeira pregunta. Eu quixen dar conta destas cifras porque creo que os galegos teñen que ser conscientes do esforzo e de onde provén os recursos económicos dese esforzo que se vai facer pola guerra. Por tanto, Galicia está aportando xa unha cantidade importante que, lóxicamente, se asumira o goberno, podría ser destinada a outro tipo de axudas. Porque, bueno, o plantexamento decía algún presidente autonómico, o goberno invite e os demais pagamos. Bueno, pois, en parte, por mínimo, un esforzo compartido. Se o goberno está disposto a asumir con cargo os seus recursos exclusivamente todo o que anunciou outro día, lóxicamente, iría máis campo libre. Pero xa se está facendo un esforzo importante. Fora desto, sí, estamos traballando en medidas para apoiar tamén os sectores máis afectados que daremos a coñecer. Pero esta primeira aportación que estamos facendo xa tamén é unha aportación da Xunta de Galicia. E respecto á segunda pregunta, bueno, lóxicamente, claro que estamos preocupados por dar a mellor atención sanitaria, por lo tanto, tamén a mellor atención primaria. É certo que vostedes se refería a unha evaluación de outros indicadores respecto dese informe, por exemplo, o da accesibilidade da atención primaria, que, por exemplo, aí está moi ben valorado. Lóxicamente, as folgas dos últimos tempos están influindo, e parece absolutamente lóxico, na valoración que poida ter, aparte de outras cuestións que poidan ter os usuarios, e, por lo tanto, por iso traballamos, primeiro, para intentar que a folga remate canto antes. A incidencia, que é certo que non é moi elevada, pero a incidencia que ten está supoñendo na primaria suspensión de actos médicos e iso nos preocupa e repercute na súa calidade. E, sobre todo, nese plan de reforma da primaria que estamos negociando coa práctica totalidade das forzas sindicais, que ten que estar rematado neste primeiro semestre e que, sen dúbida, ten que redundar nunha mellora e é unha mostra clara do que nos preocupa este asunto. Boa tarde. Primeiro, sobre un asunto do Consello, falaba da xestión, de reclamar a xestión de meiras para a Xunta. Que plan de uso se proporía? A Xunta mantería o plan que dixera hai uns anos de centralo na figura de Pardo Bazán ou se centraría en memoria histórica? E despois, sobre outros asuntos, despois das queixas, houve varias críticas, e houve, en concreto, críticas das AMPAs sobre o nomeamento do xefe provincial na Coruña para a Educación. Dixeron que non era un perfil idóneo. Repensa con este tipo de manifestacións este nomeamento? Seguindo con nomeamentos, vostede mesmo xustificou a elección, o rexeitamento, o candidato do BNG para vicevaledor do Pobo, con que é un perfil activista. Queríalle pedir que se estenda sobre isto. Cal é o problema con que a xente poida ser activista de algunha causa e por que iso pensa vostede que implica que non vai actuar con objetividade ou con imparcialidade? Gracias. A primeira pregunta. Hai un plan de usos do ano 2020, non me engano, que, lóxicamente, o paso dos anos, máis de 5 anos, pode obligar a algunha reformulación. É o que decía que xa estamos traendo en paralelo. De logo, a idea da Xunta de Galicia é facerlle honra e poñer de manifesto toda a trayectoria do Pazo, que ten unha longa historia e, polo tanto, está vinculada, por suposto, á Condesa de Pardo Bazán, está vinculada tamén á memoria histórica e o que queremos é que ese plan de usos reflicta todo. Unha cousa non pode ser excluinte da outra. E creo que todo ten cabida e creo que, igual que a sociedade galega é plural e aberta, tamén o é para disfrutar deste BIC, pero que ten un especial significado en toda a súa plenitude, sendo fiel a toda a súa historia. Respecto á segunda pregunta, era sobre o nomeamento do director territorial. Cal era a outra? Perdón. Sí. A segunda, que era o nomeamento do director territorial. Bueno, houve críticas tamén de partidos políticos que nunca están contentos, sempre criticaron calquer nomeamento que se fixo e, polo tanto, sería unha novidade que estiveran de acordo con esta proposta. O que teño que dicir é que sempre intentamos nomear os
as persoas que creemos que poden desenvolver ben o seu traballo, neste caso é así, un funcionario con a acreditada xestión pública de moitos anos e que agardo que desenvolva ben as tarefas que lle son encomendadas. De logo, agardo que sexa así, senón non tería sido nomeado polo conselleiro. E terceiro acordo, bueno, sempre non vou aportar ninguna novidade sobre un tema. Estes postos se consensúan, iso é o normal, é o que non se fixo, que non ten ningún sentido é pretender que se consensúe o posto principal que o da valedora, como así se fixo, e nos fixemos unha proposta buscando o consenso e despois pensar que no outro non hai por que buscalo, porque algúns pensan que ten que ser o que les decidan e xa está. É simplemente iso. Creemos que non é a persoa idónea pola súa actividade anterior cando ten que pasar a un posto que ten que amosar absoluta imparcialidade moi legitimamente na súa etapa anterior non o fixo e, polo tanto, agora pretender pasar directamente a un posto no que se vai exixir, bueno, simplemente o que queremos é alguén que de principio a fin non teña ningún tipo de condicionante en ese sentido. É tan sinxelo como consensuar. Cando non se quere consensuar e se quere impoñer, pois entón pasan estas cousas. Eu lamento moitísimo que non se entenda que o mesmo que fixo o Partido Popular, o Grupo Parlamentario Popular, con maioría, consensuar este nomamento, non se quera facer agora. Había que preguntar aos que non queren facelo por que é así. Sí, con respecto ao Pladiga, quería preguntar se hai medidas planteadas sobre todo coa prevención. Estamos vendo que hai un cambio importante na dinámica dos lumes. Este marzo xa temos un gran lume no Parque Natural do Xurés. Ourense é a zona na que se concentra o maior número de lumes, un 55% dos lumes son nesa provincia, e quería preguntarlle se, aparte das novas novidades, hai tamén, digamos, un enfoque cara á prevención, é dicir, a medidas enfocadas a evitar que haxa lumes, non tanto con temas tecnolóxicos ou personais, senón evitar a prevención. Despois tamén quería preguntarse, con respecto ao conflicto da guerra de Irán, se hai algunhas medidas plantexadas, falaba de que vai a estudiar o Executivo algunhas medidas a maiores das xa aplicadas polo Goberno que repercuten tamén no país noso. E non sei se nos pode adiantar algo máis, en que sectores, dixo que xa falou con determinados sectores, que sectores poden ser estos digamos, afectados. E unha última cuestión, hai xente que di que isto é unha oportunidade para impulsar o eólico, precisamente polo problema que hai cos combustibles fósiles. Quería preguntar se vostede ten esa mesma apreciación. Gracias. Sí, bueno, a primeira pregunta, que xa estamos traballando. Gran parte do aumento orzamentario moi importante, do que lles daba conta cando informaba deste asunto, ven da prevención. Xa están en marcha moitas actividades de limpeza de franxas agora mesmo. A maioría dos concellos adheriron a ese convenio que anunciábamos despois da ola de lumes, e creo que nesto hai que traballar especialmente. Eu falaba das medidas, o Pladiga é sobre todo referido a tempada os meses de máis risco, onde aí teñen que haber efectivos de extinción, efectivos de vixiancia, todo iso, pero todo o traballo de prevención xa se está facendo agora. Eu teño que decir que, con algunha excepción, a maioría dos concellos entenderon que, ademais, coa axuda da Xunta de Galicia, que xa digo, investiu, aumentou moito o investimento para, como dixemos, sabíamos que os concellos directamente e por si solos tiña moi complicado facer toda esa limpeza, e o que se está facendo agardo, sinceramente, ten que ser así, que esa actividade de limpeza que estamos facendo agora sexa de utilidade. Respecto á segunda pregunta, bueno, primeiro, a primeira axuda xa está, insisto que parte destas axudas directas para baixar custes salen das arcas galegas. Xa unha axuda máis específica, non tardemos moito, é o que estamos agora mesmo diseñando, e sobre todo será dirixida a aqueles sectores económicos que poidan ver a súa actividade máis comprometida
polos acontecementos destes días que tiveran relacións comerciais ou un aumento dos seus custes derivado destes 3 semanas de guerra que levamos. E o que estamos acabando de pechar é cando estea totalmente definido, xa digo, non podemos tardar moito, por suposto, vostedes o coñecerán igual que os posibles beneficiarios. Respecto á terceira pregunta, é que eu teño dito moitas veces, Galicia ten que aproveitar as súas oportunidades. Nós non temos petróleo, non temos recursos, non temos gas, non temos recursos que a toda agora eran moi buscados e que agora se están poñendo, aparte de por razóns climáticas e medioambientais, que son absolutamente legítimas e defendibles, estamos vendo agora o que se deriva da dependencia de fontes de enerxía que non temos. Aquí temos fontes de enerxía da natureza, enerxía eólica, enerxía hidráulica, e, polo tanto, é unha oportunidade para Galicia, non só pola independencia enerxética, sino, e volvo a dicir algo que dice moitas veces, cada vez máis as industrias se instalan cerca desas fontes de produción. E, polo tanto, se temos esas fontes de produción, teremos industrias que veñan a instalarse porque as teñen cerca e, polo tanto, é todo moito máis sinxelo e moito máis eficaz. Polo tanto, todos os que se opoñen por sistema, por planteamentos ideolóxicos, a que esas fontes de enerxía non existan en Galicia, están facendo que perdamos oportunidades que outros aproveitarán. Moi ben, moitas gracias.